Eu tamén estiven en Gondomar participando nas actividades de Espazo Lectura en dúas ocasións. Lembro como un atopar flores na neve. A primeira cita foi un sábado de marzo de 2008 ás 12 da mañá na Biblioteca Municipal de Gondomar co libro que me quere adoptar. E no meu recordo, era eu quen quixera adoptar a aquela rapazada entregada, a aqueles pais, a aquelas nais, os organizadores. Aquilo parecía un sarampelo de entusiasmo que contaxiaba, un encontro de luxo con lectores e lectoras de todas as idades, debuxos feitos pola rapazada, murais, música, vídeos, unha presentación entrañable, preguntas agudas, sorrisos, emocións, unha gran festa arredor dos libros e da lectura absolutamente maravillosa. En decembro de 2012 repetimos a experiencia Francisco Castro e Maiseu con Neno Can. Frío na rúa e dentro outra vez unha calor deliciosa que emanaba daquelas familias que nos acollían. Así, con todos eses intrépidos capitáns e capitás da animación lectora, puidemos celebrar xuntos o 5º aniversario dun proxecto que debe continuar. Só podo darvos as grazas, felicitarvos por ese labor de verdadeira sedución lectora e enviarvos o meu apoio para superar todos os obstáculos por unha biblioteca digna.